Ola, bo día. Son Dolores Fernández, valedora do pobo, e para min unha honra e unha alegría ser a madriña deste proxecto tan especial de compartir xeneracionalmente historias. As persoas maiores tedes na vosa memoria as historias que nos trouxeron, que nos levaron a ser quen somos, e os nenos tedes esa imaginación e esa ilusión para seguir soñando. Hoxe os protagonistas sodes vós, Pepe, Maruxa, Tonia, Meli, Pilar, Pili, Irfan, Chloe, Grace, Xiana, Diego, Liz. Cando estades xuntos compartindo esas historias, esa memoria, esa escoita, os anos non separan, os anos tecen, os anos unen, compartindo con xenerosidade a vosa memoria, escoitando esa mirada grande, estades tecendo un fío de amor. Cada conto planta unha semente de cuidados, unha semente de respecto, unha semente de memoria. Grazas e parabéns ao Colexio Pablo VI, o seu director don José. Grazas ao Centro de Día da Rúa en Valdeorras, a súa directora Mari Carmen, a traballadora social Marisol, e moitas grazas de verdade a profesora Gloria Chimeno por mimar e por coidar esta iniciativa que xa leva 3 anos e que é tan bonita e que pon en valor as persoas maiores e que pon en valor os nenos e as nenas.